Gracias, señora presidenta. Señor Feijóo, confieso ya que estuve tentado de emular a Lolo Gantes, un periodista deportivo coruñés tristemente desaparecido, e facerlle a mesma pregunta que lle formulou hai moitos anos a Arsenio Iglesias. Unha pregunta que pasará a historia como a pregunta total. Señor Feijóo, que? Que, señor Feijóo? E digo isto porque vostede aplica o bello dito que a realidade non me estropee un bo titular. Ven as sesións de control co titular preparado, casos como de Bárcenas me repugnan, perseguirei até o final a calquer militante ou cargo do Partido Popular que use a política para lucrarse, frases moi bonitas para protexer e cultivar a súa imaxe, obsesionado como está vostede con promocionarse como posible sucesor do señor Rajoy, pero, señor Feijóo, máis alá da retórica, que? Que, señor Feijóo? Que vai facer vostede para perseguir a corrupción? Mire, hai multitude de casos que salpican o seu partido. Tamén na Galiza, señor Feijóo. Na sociedade hai alarma e indignación. E cal é a súa atitude? A que manifestou na última sesión de control. Facer que non se entera e poñer o ventilador. E, mentres tanto, segue negándose a comparecer nesta Cámara. Agás, lóxicamente, as sesións obligatorias, porque vostede, señor Feijóo, non comparece nada máis e nada menos que desde xullo de 2010. Pensa vostede acabar coa repugnancia de casos como de Bárcenas mirando para outro lado? Mire, señor Feijóo, a Audiencia Nacional, baseándose nun informe policial, ven de vencellar a contabilidade de Bárcenas coa trama Gürtel. E cal é a peza central que relaciona ambos casos? Cal é a peza central? O Partido Popular de Galicia, señor Feijóo. A presunta financiación ilegal dos actos e das campañas do Partido Popular de Galicia entre 1997 e 1999 e a entrega á sede Génova de 21 millóns de pesetas de orixe descoñecida. E xa vemos pola prensa para que foron utilizados eses 21 millóns de pesetas. Por iso, señor Feijóo, pregúntolle, que medidas reais, e non só palabras, que medidas reais vai adoptar para perseguir até o final a calquer cargo do Partido Popular que use a política para lucrarse? Moitas grazas. Mire, dado que fala da moción de censura de Ponteareas, en Ponteareas non hai transfugas e vostedes ainda non expulsaron aos concelleiros do Partido Popular de Vimianzo. Pero mire, confírmase o que dixen na primeira intervención. Vostedes só sabe tirar balóns fora e poñer o ventilador. E advírtolle unha cousa, se vai a utilizar o segundo turno, cando non teño posibilidade de réplica, para facer o mismo que fixo na sesión pasada, lanzar insinuacións e ameazas en prazo ya que vaya directamente o xulgado se coñece algunha irregularidade. Responsabilidade. Mire, señor Feijóo, apela que non tiña responsabilidades no Partido Popular nos tempos do señor Crespo. Vostede non ocupou altos cargos en gobernos do Partido Popular desde o ano 91. Non era vostede conselleiro de Política Territorial cando o señor Crespo estaba en Portos de Galiza. Vostede, como presidente do Partido Popular de Galiza, non ten a responsabilidade de poñer negro sobre blanco na contabilidade do seu partido, aínda que os feitos investigados fosen dun período anterior. Vostede, señor Feijóo, elude a súa responsabilidade. Silencio, por favor. Mire, mire, señor Feijóo, sen ánimo de ser exhaustivo, o señor José Luis Baltar, imputado por presunta prevaricación continuada. O delegado da Xunta en Ourense, condeado por defraudar fondos públicos e novamente imputado. Os alcaldes populares de Santiago, o Carballiño, Baltar, Fisterra, Mazaricos, Muras, Barreiros, Opino, Abegondo e Vilasantar, imputados por presuntos delitos relacionados coa corrupción. O alcalde de Barbadás, investigado pola Axencia Tributaria, despois de que admitise un pequeno desequilibrio consistente na ocultación de ingresos por máis de 200.000 euros. O alcalde de Portas, procesado por un delito fiscal, e podría seguir. E vostedes sempre mirando para outro lado. Mire, señor Feijóo,
parole, parole, parole. Na loitra contra a corrupción, vostede non di ninguna mala palabra, nin fai unha boa obra. Parole, parole, parole. Moitas gracias.